Boas tardes, bos días, bueno, boas noites, ou cando vexades o vídeo, non? Eu facía uns días que non facía un directo, o sea, un directo, unha grabación, non? Non é que este, eu sempre salgo por aí a dar un paseo. Claro, ahora estamos confinados, non se pode salir do municipio, pero o municipio de cada un tamén esconde moitísimos tesouros. Xa vistes estes días a chea de muiños que estou metendo, conquillóns, etcétera, de o Concello de Pontevedra. Sabedes que a mí non me gusta as cidades, o sea, entonces as parroquias teñen moitísimos tesouros que mostrarnos e sorprendenos. Entonces, dedícome a recorrer os regatos e os ríos do municipio e, bueno, aparecen tesouros que realmente eu nin me imaginaba. A cantidad de patrimonio que hai é brutal, non? Xa veides que este mes prácticamente vai dedicado ao río Loira. Por suposto, iba ao río Loira cando aínda no confinamento eu podía ir ao Concello de Marín. Agora non, hai que ser respetuosos porque a cousa está mal e bueno, depende de nós, non? Non procurar escapar das aglomeracións de xentes, o que teña mono de salir, pois mira, estes sitios son espectaculares. Estou á beira do río Mofrei, na parroquia de Bora, e vin aquí a buscar tesouros deses. Por aí averiguei de algún muiño que hai ás beiras do río e nos regatos tamén que dan ao Almofrei. Entonces aí estamos a labor, sí señor. E bueno, agradeceros moitísimo por aí o seguimento as cousas que vou metendo, non? Sí. E bueno, espero que todos estedes ben, que isto vai pasar, porque temos nós a solución de que pase. Se non andamos por aí de festas e desmadres, pois vai pasar, pero con calma. E nada máis, veña, un abrazo e gracias a todos por andar por aí, non? A ver que tesouros atopo, que algo creo que vou atopar. Sí, porque xa dicía Risco, Galicia é un mundo, sí, é un mundo que nunca se acaba. Entonces algo atoparemos. Veña, moi boa tarde. Espera, mirar, fai un frío, hoxe fai moito frío, entón teño aquí uns guantes sin dedos, bueno, sin dedos, ten aquí logo uns dedos postizos aí, verdad? Porque a cámara hai que manexala e o frío hoxe é grande, sí. Xa se nota o día, xa pasou San Blas, unha hora máis, e a Candelaria choveu, creo que xa o inverno vai a menos. Veña, ata despois.